María, Nerea, Alén, Mariña e Rafa. E hoxe imos facerlle unha entrevista a esta nena que se chama Carla, porque fixo a canción da Porta Violeta en linguaxe de signos. Hola, Carla. Cantos anos tes e en que curso estás? Teño 10 anos e vou en quinto de primaria. Fas algunha actividade? Fago gimnasia rítmica e vou a unha pasantía para que me axude cos deberes. Onde vives? Vivo na Illa de Arousa, pero fai un ano estaba en Monforte de Lemos. Anos levas neste colexio? Un ano e viño o ano pasado. Que día cumples? Cumplo o 2 de xulio. Quen te ensinou a facer linguaxe de signos? Meus pais, dende que era pequena. Canto tempo che costou aprender esta linguaxe? Levo 10 anos e aínda non a teño moi dominada. Conoces a algunha persona que fale linguaxe de signos? Aos meus pais, mi irmán e a amigos dos meus pais. Como te sentiches cando fixestes a canción A Porta Violeta? Moi nerviosa, a verdade. Podes decir a frase en linguaxe de signos espero que vos gustara esta entrevista? Espero que vos haya gustado esta entrevista. Grazas por poder atendernos nesta entrevista. Grazas.